En este caso damos paso a Teresa Barge. Hola, ¿qué tal? Moi buenas. Hola, bo día. Escoitaseme ben? Eu Moita perfectamente. pedra. Vale, perfecto. Somos pedra e poesía. Que maravilla, sobre todo. Bueno, a pedra é estupenda, a poesía tamén, as dúas cousas. As dúas cousas, sí. Bueno, como vostedes saben, concelleira do Partido Socialista en Celanova e máis cousas, pero por eso queríamos falar tamén de máis temas. Neste caso, incluso queríamos tocar de novidades, non? Porque o Partido Socialista informa de que os emigrantes galegos retornados de Alemaña que perciben unha pensión de xubilación ou viudez en exclusiva do país verán reducida a partir deste mes de xaneiro a súa pensión. Este é un tema que vos queredes comentar, non, hoxe? Sí, a ver, bueno, simplemente avisar a toda esta xente retornada, efectivamente, que recibe en exclusiva, ademais, que na nosa terra son moitos, non? Todas estas pensións de xubilación ou viudedad que efectivamente se van a encontrar que, pois, ou ben no mes de enero ou ben no mes de febreiro se van a topar como que ao mellor van a cobrar un pouquiño menos. Bueno, pois iso é debido, efectivamente, para a súa información, a que hai unha detracción, hai unha deducción dentro das pensións que cobra esta xente retornada de Alemania. Hai unhas deduccións, pois, debido a esa cotización as compañías de seguro de salud e dependencia que teñen os alemáns, unha palabra moi rara que non penso repetirvos, pero, bueno, para que vos o entendades. E entonces, bueno, incrementase esa deducción, esa retención que van a facer entre un 3 e un 4%, ¿no? Incluso hai algunha compañía con un chisquiño máis. No obstante, avisar un pouco a xente que non nos colla de imprevisto, que non vai a ser unha reducción permanente, porque se prevé que no mes de xuño, xullo, as pensións se incrementen en Alemania un 3,75%, co cual vai ser prácticamente diluído, non? Esta reducción, pero bueno, que hai xente que lle pode chamar a atención, que efectivamente porque cobro menos en enero ou en febreiro, habrá xente que en enero e habrá xente que en febreiro note. Por eso, avisar dise extremo, vamos. Sí, por eso te preguntamos ti como secretaria de Migracións do Partido Socialista, penso que é un tema importante e que hai que, verdade, acercar aos nosos ointes, aos cidadáns. Sí, bueno, a verdade que o tema das pensións é un tema tanto aquí os residentes en España como toda esta xente que efectivamente traballou toda unha vida nos países, sobre todo, non sei, europeos, non? En concreto, na nosa zona moita xente en Alemania podelle chocar ou non podelle chamar a atención porque cobran menos, baixaron a pensión. Non, en realidad non é que che baixaran a pensión, en realidad é que hai unha cotización que as compañías de salud en Alemania incrementan un chis, entonces pode ser un 3, un 4, incluso que hai algunha compañía que pode subir incluso esta detracción ou esta deducción nun 4,5%, e iso vai implicar que efectivamente a miña pensión neta que vou a recibir en España temporalmente sea un chisquiño máis pequena. Isto, repito, en xuño vai a ver prácticamente diluído, porque a previsión da subida das pensións vai a ser dun 3,75% en Alemania. Pero a mitad de ano, vale? Que non se olvide nunca, efectivamente, sobre todo esta xente, bueno, sobre todo non, exclusivamente para esta xente que ten pensións privadas, que efectivamente, pois non sei aquí, no sector no que nos movemos en Ourense, non hai moita xente que traballou en compañías privadas, incluso automobilísticas, que, bueno, se xestionaban fondos de pensións, non? Privados a nivel desas empresas, como aquí tamén ocorre en España, non, a mellor non tanto, e que poden cobrar algunha pensión de algunha empresa privada, vale? Home, se esa pensión non é moi grande, se non supera pois cerca dos 200 euros, creo que 197 non se tocaría. Sí, efectivamente non se tocarían, pero bueno, tamén poden efectivamente ter esa pequena deducción. E sobre todo que estén atentos, porque estas compañías privadas, a ver, suelen ser bastante dilixentes e suelen enviar estas fe de vidas que aquí nos concellos, en concreto, por exemplo, vexo en Celanova, se firman por parte do alcalde con moita frecuencia para poder dar esa fe de vida que lles permite seguir cobrando esa pensión, que por favor non se despisten, porque efectivamente pois hai cartas que se extravían, hai cartas que non se reciben, e logo nos sorprende que tiñamos unha pensión de 120 ou de 150, unha pensión, e non nos está chegando. Bueno, pois efectivamente que non se olviden de que hai que remitir esa fe de vida, que normalmente, repito, hai moitas compañías que sí que o envían,
e que están recibindo cartas algúns, pero bueno, hai xente que a mellor non as recibe, e ese é o motivo. Quédanos un par de minutiños, neste caso, xa sabes como é a radio, pero sí que me gustaría, como concelleira, de Igualdade, Servicios Sociais, Educación, Xuventude, cantas cousas. Promoción empresarial e emprendemento no Concello de Celanova, que nos fale un pouco sobre estos servizos. Bueno, mira, vos podo decir que ademais do tema de migración, ahora mismo, bueno, hoxe estou ademais estou como alcaldesa accidental, porque non está o meu compañeiro Antonio Puga, pero bueno, veño ahora mismo ademais de facer unha especie de rolda de prensa ou de presentación dun programa super interesante que é o segundo ano consecutivo que facemos en 2 centros de estudios, e este ano tamén se fai no Instituto Celso Emilio Ferreiro, relacionado, bueno, co bo trato, relacionado coa empatía, coa amabilidade, ca xestión do estrés, que é un programa de mindfulness, eu non sei se o pronuncio moi ben, que fai o meu compañero Quique Moreiro, que sería ahora mismo na prensa. Acaban de estar na presentación os 3 responsables dos centros de estudios de Celanova, xunto con el, que é o que dá os talleres, en este caso estaba eu, porque se está financiando desde o Concello de Celanova, non? E onte, por exemplo, tamén vos podo decir que foi a presentación de novo un ano máis, creo que o 5º ou 6º ano consecutivo, que presentamos os talleres de memoria, que neste caso son talleres de memoria que está financiando o noso Concello de Celanova e que se están impartindo no Centro Sociocomunitario en Celanova, que, bueno, a priori vamos a manter os 2 talleres de memoria, un de memoria e outro de deterioro cognitivo, e que estamos plantexándonos a opción de empezar un terceiro taller, porque efectivamente hai moita xente en lista de espera. E xa último do último, que salirá ahora publicado tamén, xa que estamos neste intre, o programa para maiores de 65% da rexión, de 65% maiores de 65 anos, perdón, da rexión, que se inicia, pois creo que a próxima ou dentro de 15 días, iniciamos con talleres relacionados ca informática, e que logo habrá talleres motivacionales, talleres de memoria, e bueno, pois iniciarán, pois creo que en 15 días. Isto é o máis cercana que temos. E a repetición dun curso de galego que foi exitoso e que estamos a punto de volver a facelo. Hai movimento, hai, entón. Moitísimo movimento. Ten unha carga de traballo e ademais moita actividade cultural, sí. Parece que se empezaba a cortar, tuvemos sorte. Estaba aí a Pedra facendo das súas, como dices. Estaba a Pedra facendo das súas, por iso xa me movín de despacho. Pero deixounos falar, ni tan mal, tuvemos sorte. Vale. Moitísimas gracias, Teresa. No, moitísimas gracias a vos por tornos en conta, vale? Nada, un placer falar contigo e aquí estamos. Deica logo.